Procedemos ao último sorteo das 4 cestas de Nadal da campaña da Asociación de Empresarios de Chantada. O primeiro agraciado da cesta de hoxe é José Antonio. A segunda cesta vai para Óscar Vázquez. A terceira, Esperanza Fernández. E a cuarta e última cesta deste ano, María Varela. Noraboas agraciados. E para rematar o sorteo de Nadal da Asociación de Empresarios de Chantada, procedemos a quitar os últimos 2 premiados. O primeiro vai ser o que gañe o premio de 600 euros para gastar na vila. E é para Pan. E o segundo premio valorado en 1000 euros vai ser para Roberto Otero Rodríguez, 1000 euros. Noraboa, os dous, e ata o ano que ven.